Finalmente será Ribadumia e máis concretamente o complexo deportivo de Asenrón onde se disputará a totalidade do torneo de fútbol Arousa Fútbol 7, unha noticia que dende o concello reciben con entusiasmo. Un concello de 5.000 habitantes, pois que se poidan levar a cabo este tipo de eventos deportivos, pois a verdade é que é moi satisfactorio, estamos moi contentos porque se prevé que durante a Semana Santa pois poidan pasar por aquí moitas persoas, estamos falando que ao mellor poidan pasar 5.000 persoas e despois na fase final a principios de xuño, finales de maio, pois tamén se prevé que haxa moita xente. Un importante evento deportivo que supón unha nova aposta polo deporte que fan dende o equipo de goberno da vila. Polo tanto, este equipo de goberno sempre apostou por o deporte, seguimos apostando por deporte, este tipo de negociacións que ao final pois dan os seus frutos e bueno, pois evidentemente pois estamos moi contentos en materia deportiva, pero tamén da promoción do propio concello. Este evento deportivo vai a ser un punto de apoio precisamente para que o concello de Ribadumia xa non solamente se coñeza na comarca do Salnés, na provincia de Pontevedra, sino que se coñeza en todo Galicia, que se coñeza en toda España e que se coñeza a nivel internacional. A fase final do torneo disputarás entre o 31 de maio e 2 de xuño con un total de 20 equipos participantes. Organización e concello amósanse satisfeitos coa celebración e confirmación deste evento en Ribadumia. Precisamente nos estamos contentos porque ese trofeo, torneo indoor que se celebrou en Navidades, pois evidentemente foi un punto de apoio moi importante para que esta xente tomase unha decisión de vir para aquí, para Ribadumia, sobre todo polo trato que nos lle damos. Evidentemente ese trato é unha obriga para nós. Nos vindeiros meses coñeceremos máis datos sobre o torneo que nun primeiro momento si parecía claro que non se ia celebrar en Vila García, sede tradicional do mesmo, aínda que o que si parecía era que sería Sanxenxo a localización elexida, nada máis lonxe da realidade, xa que despois da boa sintonía tras o torneo de Nadal, Ribadumia convértese na nova sede deste torneo, do que saíron importantes figuras do fútbol a nivel internacional.